a este pleno. Dime a secretaria que antedata que abordemos o tema este da declaración institucional. Tes aí, Sofía? Sí, acabo de ver. Vale. Empeza a ti. No, empeza a Sofía. Non terá que presentar. O proponente, vale. Bueno, bons días, moitas gracias. Dentro do que é a problemática que ten un pobo, creo que neste momento hai un tema que é un número moi importante de persoas en Carballiño pois que o ten moi preocupado. Eu creo que... Unha cousa. Entendo que primeiro de presentar a declaración institucional haberá que votar si existe a urxencia ou non existe a urxencia. Digo, antes de entrar no fondo. Non, perdón, a declaración institucional... A declaración institucional non é de urxencia. A declaración institucional é unha figura que... Nin nos roza a urxencia. Non é... Ben, bueno, entonces, como aquí sabemos todos prácticamente de que vai o tema, eu creo que hai unhas situacións que lonxe, bueno, nunha institución que eu creo que ningún de nós discutimos, que é moi querida, moi respetada, cada un tenemos a súa maneira de entender isto e de ver as cousas, pero que sí é certo, e poñemos aquí, é que a raíz de que marcharon as hermanitas, aí hai moitos problemas. Terá razón nunha parte uns, nunha parte outros, pero eu creo que é obriga do Concello de Carballiño, ou polo menos é unha responsabilidade que aquí representamos o 100% do pobo do Carballiño, de que nós temos que poñer un pouco de apoio, de colaboración, e buscar unha palabra que é fundamental, que se chama diálogo, non? Diálogo, consenso, e que isto volva ao seu cauce porque está xenerando unha moi mala imaxe dunha institución moi querida. Creo que non hai ningún punto que sea irreversible, se hai voluntad política e voluntad dos patronos de reconvertir a situación, creo que podemos chegar a un acordo. E por último, creo que estamos chegando a situacións auténticamente sorprendentes, non? Unha delas é, bueno, xa máis alá do conflicto laboral que poden ter, que é lexítimo que entre un patronato e unhas traballadoras exista un conflicto laboral. Eu creo que ten que haber alguén que este por encima da xestión, que será a directora, que son os patronos e o sentir social para buscar fórmulas. Por último, resaltar, e nunca mellor que esta sala, que non hai precedentes na historia democrática de Carballiño, deste Concello, de que unhas traballadoras, por vivir aquí e quitar unha pancarta, se lle meta unha multa de 600 euros a cada unha. Non hai precedentes. Por lo tanto, eu creo que estamos a tempo todos de corregir ese desaguisado, e o único que pretende aquí, isto que atendes aí, solicitamos, e leo literalmente, que se abran cauces de diálogo entre os patronos e a veciñanza para garantir a transparencia da xestión do asilo e dos seus bienes patrimoniales. Un dato que vos paso a todos que é un pouco novedad. Hoxe, Diario Oficial de Galicia de hoxe, a Xunta pide o asilo que demostre a titularidade do edificio do asilo. Mira como estamos. Non é xa a titularidade dos edificios de Madrid nin do outro. Teñen que ratificar a titularidade do asilo. Por tanto, aí hai unha gran lagoa patrimonial. En segundo lugar, o que pedimos é que se readmita as traballadoras de acordo con as sentencias judiciais. Sei que está moi enconado o tema, sei que hai moito lío, pero o camiño non é resolvelo a cabezazos, nin a empuxós. Hai que obligar a sentar a esa xente e teñen que devolver a paz social a ese centro e aos traballadores. E por último, alcalde, isto toca a ti, toca a corporación. Eu creo que hai que anular esas multas a raíz da denuncia da Policía Local e do Concello de Carballiño. Sería un momento duro, non sei cal é, pero o Concello non pode estar para eso, nin nunca se fixo eso. Bueno, eu que vos pido a todos é que creo que é unha declaración na que cabemos todos, que sería, eu dicía a secretaria, unha manifestación de voluntad política de impoñer o diálogo e o consenso, e eu vos pido a todos, bueno, vos pido non, pido que se podemos que fagamos de todos nós esta proposta. Moitas gracias. Ben, moi bo día a todos e a todas. Esta declaración institucional, eu penso que no pleno onde trouxemos todos unha moción para pedir transparencia, para pedir
información do que estaba pasando, do que estaba acontecendo no asilo, estábamos todos de acordo. É evidente que o representante, neste caso, no padroado, é o señor alcalde, é o que ten información de primeira man, é o que debería trasladala a toda a veciñanza e a corporación. E si é certo que en vez de ir a mellor cos problemas que temos e ca falta de información que temos con respecto ao asilo, pois seguimos estancados no tema laboral das traballadoras, pois parece que vai a peor. Entón, non sei cal foron as fórmulas que utilizou o señor alcalde para establecer ese diálogo e mediar entre neste caso a directiva do asilo, que seguimos sen saber quen a puxo aí, como foron todos os procesos. O tema das traballadoras penso que é grave, que é importante traballar para que isto non aconteza, e o das multas é algo insólito, que alguén por manifestarse pois se lle multe esa maneira. Xa sei que é aquí, pero a ver, entendo que elas en calquer manifestación, en calquer reivindicación, pois evidentemente queres visibilidade. Entón, bueno, penso que non hai maior problema para apoiar e declarar isto, bueno, como unha preocupación que temos todos. Ricardo. Sí, bueno, pois nós sí que pensamos que hai problemas para apoiar esta declaración institucional, e o problema é o que acabas de decir. O problema precisamente é a falta de información que temos, non? Nesta declaración institucional dice que se remite de acordo coas sentencias xudiciais ás traballadoras. Eu non teño coñecemento ningún do que din as sentencias xudiciais. Nós o que queremos é o mellor para o asilo. O mellor para o asilo non significa necesariamente o mellor para as traballadoras. Significa o mellor para o asilo, xa sexa, sobre todo para os usuarios, que debe ser a nosa preocupación fundamental. O que estamos vendo durante estes últimos días son versións contrapostas neste asunto, non? Non as coñecemos. Supoño que o alcalde, como membro do padroado, si as debe coñecer. Como hubiéramos evitado isto? Pois con un pouco máis de cooperación por parte dos que promoven esta declaración institucional. Ti acábala de ter ahora mismo que te sentaches como voceira do bloque, e eu tuve fai 15 minutos. E isto é unha cousa que se debe evitar. Levamos dicindo todos os grupos da oposición isto mesmo con respecto ás ordenanzas fiscais, con respecto a moitas actuacións do alcalde, e pedimos a mesma lealtade por parte do resto de grupos da oposición. Con respecto ás multas, eu creo que un pleno dun concello non debe pronunciarse nunca sobre a imposición ou non imposición dunha multa. Eso non é unha competencia do pleno, nin é unha cousa que nós podamos decir que lle quitamos unha multa. Pachi, xa estuvemos aquí dicindo cousas como que lle quitaron un imposto da basura aos veciños de Arcos. O pleno non pode facer esas cousas. Por moito que ti penses que sí, non pode. Bien, efectivamente, é unha opinión miña expresada no meu turno de palabra. Expresada no meu turno de palabra. E, polo tanto, espero que respetes o turno de palabra. Ben, volvo a decir, gustaríanos ter esa información. Hubéramosla podido ter se isto se hubiera presentado con tempo e se pudera aportar aquí estas sentencias ou esas multas. Eu non sei por que foron. Non sei por que foron os despidos. E máis, non teño ningún cauce para sabelo. Se a través do pleno se pode facer, pois nós estaríamos encantados de votar a favor de calquer cousa que axude a que o diálogo no asilo aumente. Penso que é a nosa obriga. Ora xa, tomar partido por un lado ou polo outro, pois mira, eu de tomar partido tomo partido polos usuarios da residencia. Non teño ningunha dúbida. Cal é o coñecemento sobre eso? Pois mira, o coñecemento é moi pequeno porque para iso están as sentencias. Que se readmita de acordo coas sentencias? Non fai falta que o diga o pleno, nin que fagamos ninguna declaración. Se un xuez manda readmitir, vai a readmitir, eso é evidente, non somos nós quen para decirlle como se ten que facer. Se a sentencia non di eso e di que se pode optar, teremos que valorar, e o alcalde sí que nos debería dar a información correspondiente para decirlle cal é o sentido do seu voto, ou cal debe ser o sentido do seu voto, e debería estar asesorado por o pleno tal como falamos naquele pleno. Sin información, penso que non debemos tomar ninguna das opcións neste momento. Nada máis. Ben, eu primeiro nin poño nin quito multas, que quede claro, nin de tráfico nin de nada, desde que son alcalde,
nin creo que moralmente un alcalde poda quitar ou poñer multas. A multa puxo a policía por un comportamento, un número concreto da policía, por un comportamento, bueno, pois que alterou o orden e educación e as formas, basicamente, e o que se fixo foi tramitala, como se tramita calquera multa. Eu creo que isto podíamos haber falado e consensuado, para iso temos as comisións, para iso temos as xuntas de portavoces, e podíamos traer un texto, porque aquí hai cousas que evidentemente eu non comparto. Non comparto. Oye, o dos 13 anos, o patrono tiña que haber sido ti, Pachi, sin nombrarte, non? Non sei quen era. Eras ti. Era Argimiro e era Carlos Montes. Eras ti. Cando ti eras alcalde, eras o patrono. Cando Argimiro era alcalde, era o patrono. E cando Montes era... No, pero que non contes mentiras, porque que ti contes as mentiras cunha tranquilidade que é acojonante. Eu son patrono desde... Non eras ti. A ver, se non son alcalde, como vou a ser? Eu son patrono desde que son alcalde. Eu son patrono desde que son alcalde. Pero xa collín, asumín o patronato. Entonces, se ti eres patrono para que eres alcalde, como vou ser eu patrono se non son alcalde? Ten educación, por favor. Non, ten educación. Non, porque a ti nadie che cortou. No, vale. A ver, debes querer o rei do mambo, macho. Joder. Veña. Non, está claro, bueno, que nós vamos votar en contra, evidentemente. Bueno, pues eu creo que está claro. Aquí hai que tomar posición. E nós vamos a defender institucionalmente un acordo. Javier, reparto, Diego, acordaste cando trouxeches o papel das traballadoras faltando 30 segundos para pleno? Aquilo podíase fazer, verdad? No. Cando trouxeches... Sí. Firmado polas traballadoras e non lo diches a todos un minuto antes. Nadie discute isto. Declaración institucional. Non discutimos isto. Veña, vamos alá. Declaración institucional. Vamos a desenvolver o pleno. Eu remato, Perea, Javier, creo que como Partido Popular e como... Perdón, Ricardo, perdona sempre. Estou sempre conmigo. Creo que vos equivocades de punta a cabo. Aquí non estamos sendo xueces, Perea. Aquí representamos un sentir social que hai na calle. E o único que pedimos é xusto o contrario do que está pasando. Por lo tanto, nós o que vos pedimos é o apoio para unha declaración institucional para resolver este problema. Paco, o teu queda claro. O teu está moi claro. Esta declaración... Ti non compartes. A min interésame o asilo... Non compartes. A ti o que che interesa... E as propiedades defender o que ten o asilo e o capital que ten o asilo. A ti o que che interesa... E non está para debates, o sea, está para votar, vamos a votar. Entón, nós vamos a sopoñernos... Dale, vos a favor, Sofía. Bueno, eso voto a favor, dilo, tío. Vos, digo. Ti pedirás que votemos. Claro. Bueno, pois cando queiras, pides que votemos. Bueno, é o que estou pidindo. É o que estou pidindo. Pediches que votemos? Sí. Pois nós votamos a favor, claro. A favor da declaración esta? Bueno, pero perdona, hai segunda intervención? Non hai, non é declaración institucional, non. Se hai segunda intervención, falamos. Non hai. É que o alcalde non sabe moi ben se hai segunda intervención, se votamos ou non. Ben, eu penso que isto é un esperpento. Aquí decimos que nos preocupan os usuarios, non sei ben, a nós polo menos sí que nos preocupan os usuarios, obviamente, e entón o que pedimos é transparencia. Eu leendo os puntos que veñen aquí, cauces de diálogo, que se admita según a acordo das sentenzas judiciais e o tema das multas. Señor alcalde, mira, di vostede que isto hai que tratalo na comisión, na xunta de voceiros, e hai que vostede é partidario da transparencia e demais, pero iso hai que leválo á práctica. Hai que leválo á práctica. E neste pleno, xusto neste pleno, eu teño moitas explicacións que pedirlle, señor alcalde, porque vostede convocou unha xunta de voceiros con menos de 24 horas de antelación, de hoxe pa mañá. E todos aqueles que non vivimos da política, non podemos, de hoxe pa mañá, a mañá ás 12 ali. Mañá ás 12 ali. Non, mañá ás 12 ali non. Non, pero entón, agora temos que chegar ao pleno con información de que tipo. De que tipo? A ver, o sentido do voto, senón... Pero o sentido do voto eu non teño nada que votar, porque, vamos a ver, isto é un esperpento. Acabe Sofía, apure, pero vostede é o presidente do pleno. Sí. Entón non nos podíamos reunir antes para falar, non, aquí vai todo así. Isto é unha,
bueno, en fin, isto é o exemplo destos 7 anos de goberno de que todo un caos. E vostedes, como equipo de goberno, móvense moi ben nese caos, sin aclarar nada, porque isto, si dende que trouxemos as mocións a pleno, cando convocou vostede unha reunión para falar e para trasladarnos información? En todos os turnos de rogos e preguntas pedimos información. Que información hai sobre o asilo? Que documentación nova hai? Que está pasando? Bueno, pois... isto é o que hai con esta xestión. Seguimos sin información, seguimos sin transparencia e seguimos vendendo fume, nada máis. Gracias. Sí, pois moi brevemente, creo que estamos todos de acordo en que as cousas non se poden facer así cando fai o alcalde, non se poden facer así cando convoca unha xunta de portavoces cun día, non se pode facer así cando queda entre os presupostos con 20 días ou ordenanzas fiscais con 20 días e non o fai, elevámoslo dicindo, non se pode facer así. Ora, que podemos facer? Facelo nós tamén? Me parece que non é o máis adecuado. Creo que debemos estar todos de acordo en que isto xa se está convertindo, pois iso, o que estabas dicindo tú, isto en vez dun pleno parece outra cousa, non? O sea, chegamos aquí ás 9:15 da mañá pois cunha declaración institucional. Isto non podíamos telo falado antes, non podíamos, de verdade. Bueno, isto é unha cousa, se queredes facer o alcalde porque fai moi ben, pero o resto da oposición pois me parece que non é o adecuado. Desde logo, nós non vamos a votar a favor dunha moción que dice determinadas cousas. Perdón, dunha declaración institucional. Ben, ese é o sentido do noso voto. Ben, oye, pasamos as declaracións institucionales, fala cos compañeros do Parlamento, se presentan sempre no momento anterior ao pleno e se pactan nos 15 minutos. Congreso, Senado e Parlamento Galego. A declaración institucional é sempre. En definitiva, nós votamos a favor dunha declaración institucional que incomprensiblemente vos votades en contra. Alá cada un ca súa conciencia. E esconderse, acabo o alcalde, e esconderse detrás dos ancianos que están no asilo non me parece digno. Non me parece digno, porque os asilos, os ancianos, os que os estamos defendendo, probablemente somos todos. E esconderse detrás diles me parece indigno. Aquí non debatimos os vellos do asilo, debatimos os ancianos, debatimos a xestión e o que tiñas que facer ti, Paco, que é vergonzoso o que estás facendo. Os ancianos pasaron de 89 a 104 ou a 105. Sí, Paco, ti sigue contando mentiras. Ou as plazas... Sigue. Vamos. Vale. Ben. Veña, vamos con... Aprobación da acta da sesión. No, a ver, se vota, secretaria, se vota. Es que non quero votar, non quero que lo vea. Vamos a ver, non queres que o vexa. Tú a favor... Pero quen vota é a secretaria, non eres ti, Paco. Quen vota, perdón. Quen dirixe o voto é a secretaria. Vamos a ver, Esco a favor. Votos a favor? Esco. A ver, a favor, no. Votos a favor, levantamos a mão. Que nos vexa o Carballiño, que levanta a mão. Sí, Paco, non te escondas, que é o teu. Non me escondo, votos en contra desta declaración maniqueísta, manipuladora. Aí estades os que estades en contra. E abstención social. Vale, moi ben. Ya está, el circo ya acabou. Vamos co